que nos íbamos, o único que le hemos feito é respostar e dar toda a información así non la foron pedida e todos teñen a información punto por punto e aclaración punto por punto. Aquí onde nos requeriron información, sei que tiveron conversación, se siguen tendo conversacións, incluso se ofreceron os concelleiros oportunos a dar explicacións correspondentes, pero creo que en teoría casi todos entendían por explicada a situación e que teñan moi claro os distintos puntos. Pero non temos esa constancia de decir que vai haber acordo ou non, non sei, eso sei que teremos que esperar a mañán.